un goberno plano, un goberno sen ambición, un goberno sen ilusión, sen ideas, sen impulso. Así valoraba esta mañá o deputado Luís Vara o traballo realizado polo Goberno autonómico durante esta legislatura. O portavoz nacionalista está convencido de que o presidente da Xunta esforzouse máis en desenvolver o seu currículo que en sacar a Galicia adiante. No caso da comarca de Pontevedra, o fracaso, segundo Vara, é aínda maior. Eu creo que o balance aquí tamén é dun suspenso claro, un balance moi deficiente. Este é un goberno que ten moitos deberes en facer con respecto a Pontevedra. É como un mal estudante que deixou as asignaturas, os estudos para o final e, polo tanto, non lle dou tempo a acabar ben a tarefa, non? E conseguir o aprobado, e por iso ten moitas asignaturas pendentes, non? Esta visión é completamente distinta que ten do seu propio partido. Luís Vara cree que o Bloque Nacionalista Galego está en ascenso e está convencido de que o seu proxecto é o máis ambicioso e solvente para a nosa comunidade. Fronte a ese Partido Popular temos un BNG que está en ascenso, que está a alza, que está liderado por Ana Pontón, que representa o futuro deste país, non? E, polo tanto, a posibilidade de abrir un tempo novo, un tempo baseado na confianza no país, na confianza no potencial, nos recursos, nas enerxías que ten Galiza, e por iso o BNG, liderado por Ana Pontón, presenta un proxecto para estas eleccións ambicioso e ilusionante, que quere ir máis alá da idea dun cambio ou dun recambio, e que quere promover unha auténtica transformación. Collo postos nas vindeiras eleccións autonómicas, Luís Vara asegurou hoxe que lle gustaría continuar como candidato ao Parlamento galego, unha decisión que será tomada nas vindeiras semanas pola organización do Bloque Nacionalista Galego.